A enxeñaría desempeña un papel crucial nos avances revolucionarios que están a transformar o mundo. E todas estas innovacións que melloran o noso día a día teñen unha cousa en común: ningunha é obra dunha soa persoa. O traballo en equipo é un dos principais valores dos enxeñeiros, e pertencer a un colexio profesional é fundamental para progresar nesta profesión. Marcel Rovira precolexouse. Agora presenta un proxecto de produción e almacenamento de enerxías renovables ante máis de 100 persoas. Esther González, graduada en Enxeñaría Mecánica, decidiu colexarse. Agora é socia cofundadora de Spirit Enxeñería. Ana López, graduada en Enxeñaría Mecánica e máis en Enxeñaría Eléctrica, colexouse tamén. Actualmente traballa en Endesa como técnica de distribución. O colexio non só está ao teu lado, o colexio impúlsate para que se cumpran todos os teus soños. Como di un proverbio africano, se queres ir rápido, vai só. Se queres chegar lonxe, vai acompañado. Nos colexios de graduados e enxeñeiros técnicos industriais atoparás o apoio, a formación e máis os recursos necesarios para impulsar a túa carreira, acceder a empregos destacados e traballar para a sustentabilidade económica e medioambiental da sociedade. Ademais, se te colexias, poderás certificarte no teu desenvolvemento profesional continuo como garantía profesional dentro do sector empresarial e terás acceso a sectores emerxentes e oportunidades globais. Lembra que, unha vez te gradúes e te colexies, estarás completamente preparado para exercer esa enxeñaría e asinar proxectos, sen necesidade de obteres máis títulos. O teu momento é agora. Conecta con xente como a ti, apaixonados pola enxeñaría. Impulsa a túa carreira profesional e medra como persoa. Únete á forza de máis de 70.000 colexiados. Ao colexiarte, contribuirás a liderar a transformación da sociedade, promovendo a súa constante mellora, facendo-a máis sostible e ofrecéndolle un maior benestar. Sabemos que ti tamén és unha mente brillante con talento, enerxía e o poder de cambiar o mundo, e estamos aquí para acompañarte no teu camiño, axudándote a avanzar, acadar as túas metas e chegar tan lonxe como te propoñas.